de arriba. Unha vez máis intentaremos estar a altura. Eu levo pouco máis dun ano como deputado deste Parlamento e me dá un pouco de vergoña. Tenho que explicar algumas coisas ao Sr. Balseiro, que creo que leva mais que a mim, não sei quantos leva. E vostede criticou, dixo que não podia apoiar as emendas da oposição, porque umas subiam 700 mil, outras baixavam 12 mil, 12 milhões, e não podia. E tenho que explicar o mecanismo. Vostede, ao contrário, tem mais oferta onde escolher. Vostede, se considera que há que subir 700 mil, apoiade a alguém. E se tem que baixar 12 millóns, pode apoiar a dos outros. Non ten que apoiar todas porque se votan por separado. Eu creo que tirou de catón, non ten por que apoiar todas, usted ten máis oferta. Despois, criticou dúas emendas de AGE. Unha sobre as brigadas municipais. Brigadas municipais que vostede di que nos reducimos. Evidentemente, é unha vez máis a mostra de política chapuceira e caciquil do Partido Popular. Política chapuceira e caciquil. E doulle un dato só, que non teño moito tempo. 284 brigadas municipais, 20 millóns de euros, costaron para 3 meses. 284 brigadas que deben de ser 1.300 persoas traballando 3 meses, 20 millóns de euros que nos costaron a todos. A que non saben vostedes cantas hectáreas desbrozaron estas brigadas? 1.400, 15.000 euros por hectárea, cando o precio de mercado o de ir de 300 a 1.000 euros. Esa é a política chapuceira do PP. Ahora ben, poden colocar os alcaldes do Partido Popular os seus enchufados 3 meses, que é a política que levan facendo toda a vida, porque vostedes despilfarraron millóns e millóns de euros da Unión Europea en despoboar o rural. Aquí neste país, nos últimos 25 anos, entraron millóns e millóns de euros no rural e resulta que cada ano vaise máis xente do rural. E vostedes non teñen responsabilidade ninguna. E vostedes ven aquí a facer o show. Pero mentras monto o show, de aquí non falamos de como se fai a ordenación territorial, de como se cambia o modelo comercial para que sea xusto e non abusivo frente aos pequenos productores, e como facemos que a xente que estudia nas universidades galegas no eido agrario e no eido pesqueiro poidan aportar a esta sociedade e non teñan que irse fora aportar o mellor cando nos gastamos e invertimos nos seus conhecimentos, señor Balseiro. Vostede de iso non falou. E tamén vostede falou de que nos baixábamos, aportábamos 1 millón de euros para o asesoramento da incorporación agraria e que baixábamos e vostedes subían a incorporación agraria. Si quere, despois tamén lle amplío o conocimiento sobre iso. Sabe vostede para que son as axudas de incorporación agraria das que vostede fala que aumenta? Pois son axudas á inversión para novas persoas que se incorporan. E como eu sei por que fracasa tanta xente que se intenta incorporar, vou explicar. Mire, moitas veces hai xente que empeza a querer montar unha actividade. Vostedes non lle dan asesoramento, non lle fan un seguimento, non teñen que facer un plan de viabilidade, un proxecto, eso sí, lle dan un crédito nun banco subvencionado e lle dan un 45% sobre esa inversión. Sabe o que pasa moitas veces? É de que estas cifras vostedes nunca as din, porque non sei se as terán estudiadas, o índice de fracaso de xente que nos primeiros anos, pola falta das outras cuestións que eu falaba, ordenación territorial, comercialización, asesoramento, fracasa e quedan colgados endebedados. E nos, en cambio, queremos quitar de aí as inversións moitas veces innecesarias que teñen que facer en maquinaria innecesaria e darlo para que os estudantes da EPS, os profesores da EPS, a xente de extensión agraria poida dedicarse a asesorar esta xente e que non haxa ese índice de fracaso. Entende, señor Balseiro? Se quere, despois, yo amplío. Vostede non falou, porque non van asumir o seu fracaso no rural. Non falou como van a facer para aumentar a base territorial. Non falou como van a facer para que os gandeiros teñan a seguridade de recibir un precio digno polo leite, porque o precio do leite está subindo, porque a nivel mundial e no contexto europeo hai un aumento da demanda e unha baixada das producións mundiais que fai que aumente o precio dos gandeiros galegos. Pero vostedes digan unha medida soa que tomaron que influíra na mellora deste precio. Ninguna, señor Balseiro. Por tanto, frente a un goberno que teima en despoboar o rural, nós temos presentado unhas emendas que verdadeiramente supoñen para este país
o futuro. O seu futuro é deixar de perder poboación de xeito dramático, como xa dixen antes, da 8.000 persoas menos que somos deste país no ano 2012. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.